Efectivamente, nos tiñamos o compromiso de recoller 15.000 sinaturas para que a iniciativa legislativa popular finalmente pudera debaterse no Parlamento de Galicia. E nestes momentos vamos entregar hoxe 31.232 sinaturas, é dicir, que recollimos o dobre. O dobre de sinaturas que nos exixe a lei, despois de varios meses que levamos de campaña e de mesmo promover debate desta iniciativa legislativa popular en varios concellos do país, non o saliu aprobada, dependendo da correlación de forzas noutra, pois saliu rexeitada donde ten maioría o Partido Popular. Non? En calqueira caso, a iniciativa legislativa popular forma parte dunha campaña que estamos a promover da CIGA de fai algúns meses polo crecemento económico e a creación de emprego que nos concretamos en 100 medidas. Non? Cales son as razóns que nos levaron a promover esta campaña? Bueno, a primeira delas é que nos entendemos que o problema do desemprego é un dos grandes problemas económicos e sociais que ten neste momento a sociedade galega e de forma moi especial a clase traballadora galega. Outra das razóns é que a creación de emprego non vai vir, como pretende facernos creer o goberno, pola vía das reformas laborais, de precarizar condicións de traballo ou mesmo de dedicar moitos recursos públicos a subvencionar a contratación aos empresarios ou mesmo dedicando a formación. Por moito que a nosa man de obra este formada, se non se crea emprego, que estamos formando xente para que emigre, pero non estamos formando xente para que produzca riqueza no noso país. É evidente, ademais, que neste modelo económico no que estamos, se non hai crecemento económico, non hai posibilidades de crear emprego. E, ademais, pretendíamos tamén con isto demostrar que si hai alternativas, que si se poden facer outro tipo de políticas distintas, pero para iso hai que gobernar en función dos intereses da maioría social, en función dos intereses da clase traballadora, que é precisamente o que non fai o Partido Popular. Nós entendemos que o problema do desemprego é un dos principales problemas que ten a sociedade galega, tamén por tres razóns. Unha delas, que detrás do desemprego hai a emigración de moitos miles de galegos e galegas, moitos deles mozos menores de 34, 35 anos, xente cualificada, xente formada, que está emigrando e producindo, polo tanto, riqueza noutras partes do mundo, en vez de xenerar riqueza no noso país, que nun momento como este, si sempre é importante, nun momento como este de crise económica, indo é moito máis. Non? Outro das causas que hai detrás, ou dos problemas que hai detrás do desemprego, é o perigo de exclusión e de pobreza social. Cómpre recordar que perto do 50% deses case 300.000 parados e paradas, case o 50% non cobra ningún tipo de prestación. Polo tanto, corre o grave risco. Estamos falando de máis ou en torno a 130.000 persoas que corren o risco de caer na exclusión e na pobreza. E non hai máis que ver as cifras que se están dando últimamente do que incrementou a pobreza no noso país, mesmo os niveis de nenos e nenas que pasan xa fame polas dificultades que teñen para poder ter unhos recursos mínimos de subsistencia as súas familias. E outro dos grandes problemas que hai detrás do desemprego é o debilitamento da clase traballadora. Na medida en que non hai emprego, é evidente que a nosa capacidade reivindicativa, a nosa forza, disminúe
e iso que provoca é unha caída no salario e nas nosas condicións laborais.